O Concello de Boiro investigará as denuncias das mulleres vítimas de violencia de xénero usuarias do CIM. O pleno de onte do Concello de Boiro tiña poucos puntos na orde do día, pero alargouse máis de 2 horas. O motivo foi a moción de urxencia para tratar a situación do Grupo de Apoio ás Mulleres Vítimas de Violencia de Xénero do CIM proposta polo concelleiro de Iceboiro, Antonio García. Desde Iceboiro, por todo isto, instamos, vale, instamos ao alcalde o cese inmediato da persona que maltratou con feitos, comentarios e amenazas a este grupo de mulleres. O cese, por supuesto, da Concellería de Igualdade, doña Dolores Torrado, a restitución e funcionamento do CIN, tal como viña sendo antes da nova integración da psicóloga actual. A contratación dun psicólogo infantil, que, según teño entendido, cesou nestes días ou en este tempo. Un espacio seguro para esta agrupación, donde poidan realizar as súas xuntanzas, talleres e talleres necesarios para o seu desenrolo. As usuarias do CIM acusan a unha profesional deste servizo de trato denigrante. Así responsabilizan da situación a concelleira de Igualdade e ao alcalde, quen afirmaba que estes feitos serán investigados. Bueno, xa informaremos puntualmente cales son os feitos, porque o tema é serio e se hai que chegar a presentar algunha denuncia jurídica, pois este alcalde non lle vai a temblar o pulso para facelo nun sentido ou noutro, porque aquí hai moito que debater. A outra parte aludida no asunto, a concelleira de Igualdade, Dores Torrado, explicou que prorrogar o contrato máis alá do 31 de dicembre do anterior técnico de Igualdade sería ilegal. Era da técnica de Igualdade. Os que xa estuveron no goberno sabeno perfectamente. Son estes programas, en concreto este era un programa da Diputación, para contratar unha técnico de Igualdade que remataba o contrato día 31 de decembro de 2022. Como todos os programas que salen nos distintos servicios que hai nos concellos e en outras administracións públicas. Unha técnica de Igualdade, politóloga, non era nin psicóloga, nin traballadora social, nin educadora social, era licenciada en Ciencias Políticas. Non vou dicir que evidentemente tiña pois, a especialidade en Igualdade. Generou un grado de dependencia a raíz da súa participación neste grupo e, de algún xeito, pois, estas mulleres eu podo entender que queiran que veña a sabela. Pero é ilegal. É ilegal. Tamén lamentou Dores Torrado que esta profesional especializada en violencia de xénero e que leva máis de 20 anos traballando fora cuestionada, un feito que destacou tamén o concelleiro do Partido Socialista de Boiro. Oxe, cáusame moita tristura formar parte deste plenario. Paréceme gravísimo o que está a acontecer hoxe aquí. Gravísimo. Por parte dos partidos da oposición estamos asistindo a un xuicio e sentenciando a unha profesional sin escoitar a ninguna a outra parte. É que me parece gravísimo. A sesión continuou coas críticas da concelleira do Bloque Galego, quen cualificou os feitos de gravísimos. Este tema, que me veo aquí por unha moción de urxencia, non é solamente que sea urxente, que además de ser urxente, é gravísimo. É gravísimo que un colectivo de mulleres vulnerables, como se falou aquí, como son as vítimas de violencia machista, reciban abuso de poder por parte de membros deste goberno e tamén por parte de algún persoal deste concello. E si, podemos poñelo en cuestión, ou a xente que non ten datos pode dubidar, isto está no politizando, porque pois non, porque este colectivo de mulleres son vulnerables tamén, psicolóxicamente, emocionalmente, e non tiñan por que verse metidas neste fregado nin nesta vereda, se non fose verdad, porque eles o que queren é escapar destes problemas. Tamén o portavoz e candidato a alcaldía nas próximas eleccións do Partido Popular, Fernando García Diéguez, sumouse a reproches. Creo que esta situación é indigna. É indigna por los responsables que la han generado. Empezando por el señor alcalde, presentándose a una reunión y en la que le pidieron por favor a estas señoras, señoras que ya digo que están en una situación vulnerable, que se fuera. Y según ellas, la respuesta fue, yo me invito solo.
Yo no sé si es soberbia, si es chulería, es un ramalazo de tirano. Llegamos allí, a señora Dos Torrado lle pidió permiso para entrar. La verdad que se pusieron nerviosas porque no nos esperaban allí, porque tenían a reunión cada secretaria xeral. Vale, se pusieron muy, muy, muy nerviosas. Hubo que nos increpó qué hacíamos allí ahora que veníamos a hacer política, porque estaban, la verdad, nerviosas. En ningún momento nos negamos a marchar. De todas formas, incluso yo, diseñadores, marchamos y tal. Bueno, en ese momento apareció la secretaria xeral, nos pidió perdón de no avisar por vir, nos pidió perdón públicamente por no vir, y al final dijeron que quedáramos y estuvimos en esa xuntanza. A moción de urxencia relativa ao trato recibido ao grupo de mulleres en situación de violencia de xénero pertencentes ao CIM foi aprobada con 10 votos a favor do Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e ICE Boiro, e 7 en contra do Partido Socialista, Boiro Novo e non adscrito. Dende o Concello de Boiro investigarán estas acusacións con fin de aclarar os feitos.